Seguimos ca xornada e agora temos a Cristina Novoa. Cristina Novoa é mestra. Traballou durante os primeiros anos en centros educativos onde desempeñou diversos cargos directivos e desde o ano 2003 que se creou a Asesoría de Bibliotecas Escolares da Consellería foi ela a coordinadora, pois desde o ano 2003 hasta o ano 2020. Entonces ten experiencia en xestión e dinamización de bibliotecas escolares, na formación do profesorado con temas relacionados con bibliotecas escolares, en comprensión lectora, fomento de lectura, alfabetización informacional, como acabamos de ver, en organización de centros e tratamento dos contidos transversais. Diseñou e coordinou a elaboración de materiais do programa Hora de Ler desta Consellería de Educación. Cristina ten publicados diversos textos de carácter didáctico, guías didácticas sobre artigos sobre literatura infantil e juvenil en revistas especializadas sobre a xestión e dinamización das bibliotecas escolares. Na actualidade continúa a súa colaboración coa Rede de Formación do Profesorado de Galicia e de outras comunidades como Canarias ou Extremadura. E tamén en outras colabora con entidades educativas e culturales fora de Galicia, penso que hasta fora de España. Sigue colaborando co programa de bibliotecas escolares e fomento de lectura da Consellería de Educación e Universidade. Por iso a temos aquí agora. Cristina, cando queiras. Gracias Loli. Bueno, gracias a todas e a todas pola atención. Vamos a ir bastante deprisa, que temos aí unha horiña, pero bueno, vamos a ver se somos capaces. Algúnas cosas vou na saltar porque as compañeras de pola mañán da asesoría pois xa algunhas cosas comentaron, pero bueno, vamos a darlle un repasiño a esta presentación que preparei con ese título que ven sendo a definición que o modelo de biblioteca que a Consellería de Educación ven impulsando e orientando desde hai xa uns anos, coa evolución que foi tendo a biblioteca escolar nestes anos, pois desde, por non irnos máis alá, desde o 2005 en que comezou o programa de bibliotecas, o plan de mellora de bibliotecas escolares, no que agora pois a mitade de vos integrades este ano e a outra metade pois xa levades un ano integrados, non? Vamos a ver se vexo ben. Ben, hai unha metáfora que me teredes escoitado e que teredes lido con frecuencia, que é a de biblioteca escolar como organismo vivo. Eu levo a utilizando xa dende hai tempo, porque a mí me sirve moito para falar de moitos aspectos da biblioteca escolar. Entre eles, de que moitas veces, cando estamos nun centro, chegamos a un centro, atopamos ese organismo medio morto, ou cando non defunto total. E nos toca darlle un pouquiño de vida e insuflarlle un poquito de vida. Como organismo vivo que hai que alimentala, hai que coidala, necesita uns coidados, a veces incluso intensivos, pero ben, outras veces, con unha alimentación e unha serie de cuidados, vai indo, e vai evolucionando e vai sendo, vai canda nos, canda os distintos membros da comunidade educativa, medrando e axudándonos a entender e a vivir neste mundo que nos tocou. Pero ás veces, aquí hai dúas partes. Por un lado, como organismo vivo, un dos aspectos é que a biblioteca debe respirar coa xente da comunidade educativa. Debe estar moi alerta a que eles son, desde logo, a coñecer o primeiro mandato para calquera biblioteca, tamén para as bibliotecas escolares, coñecer as necesidades en materia de información, en materia de lectura, en materia tamén de como mellorar a vida, en materia de inquietudes da comunidade educativa na que está inmersa, no centro, do alumnado, pero tamén do profesorado e tamén das familias, na medida do posible. E ese respirar coa xente, estar un pouco alerta para poder tamén atender esas necesidades, tamén na medida do posible, claro, pero non quedarse e non, a mellor, perder o tempo en cousas banais ou tontas, e, sin embargo, como iremos vendo, ese axudar a comunidade educativa en distintos aspectos, é finalmente a súa finalidade. Por tanto, ese respirar coa xente é
quizás un significado. Si queremos facer unha radiografía a nosa biblioteca, si vemos que está respirando coa comunidade educativa, entón é que vamos por bo camiño, non? E despois outra cousa é que non nos debemos botar atrás ante os atrancos, ante os paus nas rodas que nos poñan. Moitas veces, e por iso a imaxe que sempre poño dos musgos nas pedras, non? Dos que temos cando camiñamos polos montes de Galicia, tantos bons exemplos de resiliencia, de estar aí a pesar de estar en riba da pedra e ao final van nacendo e van tirando para arriba. E porque están eles, máis adiante, estes pequenas seres vivos, pois máis adiante é posible que haxa un bosque. Por tanto, non desesperemos porque ás veces pensemos que as nosas actividades non dan resultado ou que todo o que fixemos, bueno, pois non. Sexamos tamén un pouco realistas, vexamos tamén cales son os atrancos que tivemos. Bueno, estes 2 últimos anos, por exemplo, é un exemplo de todo isto. A pesar de todo, e a mí me gustaría, bueno, por H ou por B, eu estou en contacto co que estuvo pasando estes tempos, estes 2 anos, por exemplo, o sea, aparte, por centrarnos en estes 2 anos, en outras comunidades autónomas, e de verdade que para que nos poñamos de vez en cando unha pequena medalla, nos miremos o espello e pero que guapos que somos, e que ven que o fixemos a pesar de todos os atrancos. Aquí foi onde menos bibliotecas se pecharon, podo vos dicir que en algunha comunidade autónoma é para botarse a chorar, donde a xente seguiu traballando moito e moi ben e se foron vendo resultados. É dicir, bueno, pois eses atrancos, tampouco é cuestión de mirarse ao espello e decir, bueno, que estás así feito un asco e decir, bueno, esa psicología positiva non é o que me estou referindo, esa que nos hace ver todo o mundo maravilloso a pesar de que sea todo un desastre, non, pero que seamos realistas tamén e que valoremos un pouco, bueno, o contexto no que nos vamos desenvolvendo. Bueno, a biblioteca escolar como un centro creativo das aprendizaxes, por certo, bueno, vos lo conto despois, que me levei unha sorpresa. Por certo, que levante a man quenes leron ata xa o decreto do currículo de primaria, infantil e primaria, por favor. Ben, pouquiños somos, no camiño nos encontraremos. Bueno, a primeira, a biblioteca entendida así como un centro creativo das aprendizaxes, pois nos sirve para algunhas cousas. Por exemplo, deixadme que poña as gafas, senón non vexo nada. Pon a disposición da comunidade educativa recursos, servizos e oportunidades para o desenvolvemento das competencias incluídas no currículum. É o primeiro mandato, digamos, para a biblioteca escolar, pero, ademais, garante a mediación imprescindible axeitada en materia de lectura e de información nun contexto de multialfabetismos, que estuveron facendo agora moita mención tanto Asun como Mónica, nun contexto de multialfabetismos e urxencias por formar as persoas como lectores críticos e usuarios responsables da información e vexo fatal, e dos medios de comunicación. Por que urxencias? Eu creo que temos que sacar moitas conclusións do que pasou estes 2 últimos anos. Si xa desde o programa de Bibliotecas Escolares de Galicia, desde o seu nacemento, se incluíu todo, desde a primeira convocatoria, todas as cuestiones relacionadas coa alfabetización informacional e mediática, daquela falábamos todavía de educación documental, que era 2005 e pasaron moitas cousas, pero xa era unha pata importante da biblioteca escolar, xunto coa lectura, a todo o que era educación en información. Bueno, pois, a partir de estes últimos 2-3 anos, se alguén que este no ámbito educativo non ve con claridade meridiana a urxencia que supón o mundo no que vivimos en este momento e tal como se nos está poñendo todavía máis, a necesidade de educar os nenos e as nenas, de educarmonos nós e de educar as nosas familias, de formar entre todos nesa comunidade de aprendizaxe hacia a que deberíamos ir, nese uso crítico da información, non solamente como lectores, como espectadores, sino tamén como produtores de información, se non vemos esa claridade e que é unha urxencia para o sistema educativo, entonces, disculpadme, non vemos nada. Precisa
cando a biblioteca é ese centro creativo das aprendizaxes, precisa ser unha biblioteca inclusiva. Falaremos un poquinho despois, impulsora da creación, a expresión e a colaboración en base a toda a diversidade que nun centro educativo se xunta. Mirade, sempre, sabédelo as persoas que viñestes á formación, ás xornadas de bibliotecas escolares promovidas pola asesoría desde hai anos, sempre, e ás veces non era ben entendido, sempre intentamos traer a unha persoa do ámbito das bibliotecas en xeral. Unha persona de bibliotecas públicas, sobre todo de biblioteca pública, de biblioteca universitaria, de biblioteca especializada, pero sobre todo de biblioteca pública. Por qué? Porque nos formamos parte dun sistema. Ben, e isto explico por qué. Porque necesitamos saber onde estamos. E esas tendencias que se van marcando para todo o ámbito bibliotecario nos afectan, nos interpelan a nós na biblioteca escolar. E o digo a colación de o último congreso de biblioteca pública de España que se levou a cabo en Las Palmas de Gran Canarias en novembro de 2021, é dicir, hai nada. Pois estuvo este señor, que coñeceredes despois por unha das súas frases máis coñecidas na seguinte diapa, David Lanks, que, bueno, como vedes aí, pois é unha persoa experta en materia de biblioteconomía e, entre outras cousas, soltou estas cousas tan chulas que eu estaba vendo por internet e fun apuntando porque son cousas que nos interpelan. A biblioteca ten que pensar menos nas transaccións e máis nas conversacións. E isto non lo temos que gravar aquí, detrás da mesa de xestión da biblioteca ou no lateral, onde queirades. É certo que o préstamo, é certo que o intercambio dos materiais é importante, é unha función importantísima, clave nas nosas bibliotecas. Pero neste momento é moito máis importante. É dicir, o enfoque, a pesar de que os materiais van a ser un pouco a mediación, o enfoque está na conversación que sexamos capaces de xenerar entre as distintas nenos e nenas, profes e nenos, nenas e profes, familias, o mundo exterior e o interior, etc. A función da biblioteca escolar é da biblioteca, el fala de biblioteca en xeral, é propiciar encontros e fomentar conversacións. Pois esa é unha das nosas funcións dentro do centro educativo. A súa finalidade é mellorar vidas, mudar colectivos en comunidades. E xa digo que esta é a tendencia, a necesidade, o obxectivo, a finalidade no ámbito das bibliotecas en xeral e nos agora temos que aplicalo aos nosas pequenas comunidades, que ás veces, efectivamente, hai colectivos diversificados, está o colectivo dos profes, o colectivo das familias, das nais e dos pais, dos nenos, das nenas, do personal non docente. Ben, pero teríamos que contribuir desde a biblioteca tamén a creación desa comunidade. A colección é unha ferramenta, non é a finalidade en sí, o era anteriormente. As bibliotecas estaban pensadas para preservar todo o patrimonio cultural da humanidade e cuidadín, por eso estaba pechado e todavía sigue cuidado. Algúns dos novos e outros non tan novos, aínda estamos vendo que se gastan cartos en mobiliario e a nós se nos van os ollos e dicimos, caramba, con unha porta de cristal, non vai a ser que escapen a correr os libros. Cando todo o gran traballo que se viviu, unha das grandes revolucións que se viviu nas bibliotecas escolares de Galicia foi quitar os pechos, primeiro, acordaste Pilar, as maravillas que nos estuvemos, experiencias que nos vivimos, quitar os pechos e logo quitar as portas, nos centros, sobre todo, de secundaria. Aquelo foi, eu realmente había que poñerlle a medalla Castelao, darlle a medalla Castelao aos compañeiras e compañeiros que fixeron aquelas batallas alá por 2006, 2007, bueno. Efectivamente, agachaban as chaves algunhas. A colección é unha ferramenta, pero hai que preocuparse de como esa colección pode exercer, pode enriquecer a vida da xente, pode exercer de mediadora en esas conversacións que nos interesan, en esas relacións que nos interesan que se vayan creando. A biblioteca debe formar parte da historia da comunidade. Cada biblioteca debe adaptarse e medrar coa súa comunidade, integrar redes de aprendizaxe
entre os distintos elementos e con outros centros para adaptarse á comunidade e entender que é o que a fai única a esa comunidade. Cando os compañeras antes falaban de que non había que clonar bibliotecas, que me gustou moito como dixeches, Paz, cando non hai que clonar, efectivamente, porque temos que pensar primeiramente, antes de calquera transformación, ou a medida que a vamos facendo, en que sitio estamos, con que xente, en que contexto físico, poboacional, xeográfico, obviamente, lingüístico, social, etcétera, etcétera. E aí están os nosos nenos e as nosas nenas medrando, e aí está as familias, coas súas posibilidades ou cos seus atrancos, coas súas dificultades, cos seus talentos, coas súas habilidades, aí está o entorno sociocultural no que está inmerso o centro, e todo iso temos que estudialo antes de botar a andar e botar a correr. Ou paralelamente tamén, porque ás veces botamos a correr antes e despois nos damos conta que temos que frenar un pouco nese coche tan chulo que nos presentaron antes, entón vamos a frenar un pouco e vamos a ver un pouco mellor a paisaxe, porque ás veces vamos demasiado deprisa, non? Debe facilitarse o acceso aos coñecementos da comunidade. Coñecer e difundir as paixóns dos membros da comunidade, recoñecer os talentos e as habilidades. Ten unha das cosas que neste momento, as persoas que estamos na asesoría e que porque temos esa visión ou así un pouco de conxunto vamos vendo, pero que podedes ver tamén vos a través das redes sociais, por exemplo, non? Dos distintos centros, hai un fenómeno que se está dando neste momento que a mí me encanta ver como vai medrando, que son os dos recreos creativos. De pronto, os institutos descubriron, moitos institutos, e cada semana que pasa aparece un máis, que os recreos poden ser espacios de aprendizaxe, espacio-tempo de aprendizaxe, e están como un fenómeno máis. E aí, por exemplo, é un das experiencias que se están dando onde os centros están previamente investigando, descubrindo as habilidades e os talentos da comunidade educativa. E andaba, non sei se xa se foi Asun, imagino que non, que andará por aí, e no seu centro tuveron no Valadares hai pouco, pois unha nai deu un obradoiro de cartonaxe aos alumnos que tuveron tal. Unha nai. Se supoño que para que eso chegase a facerse, hubo primeiro un contacto, hubo un coñecemento de que esa persoa tiña esas ganas, tiña esas habilidades e, ademais, estaba disposta a colaborar, bueno, en fin, pero parte de aí, é unha experiencia rica e enriquecedora, motivadora para os rapaces, moi interesante, pero que ademais parte xustamente de ese coñecer a comunidade, non? Ben, de que bibliotecas estamos falando neste momento? Sabedes que sempre temos que ir a referencia, por un lado está o marco de referencia de bibliotecas escolares, que decía antes Paz, que está plenamente vixente. É certo que lle faltaría un pouquiño de actualización en materias digitais, pero está plenamente vixente polo demais. Están IFLA. IFLA, como sabedes, é a Asociación Internacional de Asociaciones de Bibliotecarios, Arquivistas, etcétera, etcétera, e, por tanto, é a referencia fundamental, que casi moitas veces as súas publicacións están avaladas pola UNESCO, por exemplo, o Manifesto para a Biblioteca Escolar do ano 99. En 2002 editaran unhas directrices que desenvolvían aquel primeiro manifesto e en 2015 fixeron unha evolución desas directrices e unha seguinte edición das... E aí nos definen a biblioteca. E esa biblioteca, bueno, por suposto, antes da IFLA incluso, decíamos, marco de referencia, LOMLOE, en este momento, artículo 113, que sigue vixente, non lle cambiaron a numeración, ten unhas pequenísimas variacións, pero sigue sendo marca o porqué da biblioteca escolar nos centros, a obrigatoriedade de que todo centro teña unha biblioteca escolar e para que ha de ser esa biblioteca escolar. Ben, e no ámbito, digamos, xa sabedes, temos que abrir a ventana e mirar un pouco o mundo a ver como está a cousa. Pois no ámbito de IFLA, nas directrices, que non obrigan, pero sí recomendan a todos os estados do mundo, das directrices de IFLA, pois o que din é que a biblioteca é un entorno físico e digital de aprendizaxe. Un entorno porque non é somente unha sala, non é un espacio único. Por tanto, é ese espacio, mas todo o que poida colonizar. Se pode ser todo o centro, mellor, non? É un entorno físico e digital de aprendizaxe. Na escola, onde a lectura, a indagación, a investigación, o pensamento, a imaginación e a creatividade son centrais nese camiño
nesa viaxe dos estudantes que deben facer da información, dos datos, da información, ao coñecemento e tamén para o seu crecemento persoal, social e cultural. Ben, pois esas son as bibliotecas que, según IFLE, según a experiencia de moitos dos que estamos aquí, sabemos que é hacia onde teñen que camiñar as bibliotecas. Temos digamos, un faro cara ao que mirar, non? E temos un programa de biblioteca aí. Ben, xa fixeron antes Paz e Chelo mención ás instruccións. Eu por estas vou a pasar moi rápido, pero sí quero pararme en algunhas cousas. As instruccións de principio de curso, a primeira cláusula, solamente vou a poñer unhas cantas da primeira cláusula, que na primeira xa nos fala desa nova configuración da biblioteca como centro creativo das aprendizaxes e nos di a importancia deses espazos, que xa antes fixo mención Paz. Dicir, aínda que non teñamos moitos recursos, e vos que agora estamos falando nun momento, hai 2 días eu estaba falando desto mesmo en Asturias, donde non Asturias é unha comunidade autónoma, como moitas outras, que teñen escasos recursos para as bibliotecas escolares. E eu teño que falar moi prudentemente, porque claro, é complicado. En cambio, estamos nunha comunidade que afortunadamente, sería longo contar os porqués, pero en todo caso unha comunidade que creou nas bibliotecas escolares e que seguiu poñendo e sigue poñendo durante todos estes anos recursos importantes, se comparásemos, importantísimos para as bibliotecas escolares. Por tanto, vades a ter recursos ou tendes xa os recursos, algúns xa levades o segundo ano con partidas importantes, ben, pero ainda que non tuvésemos tantos recursos, o importante é a configuración da biblioteca. Algúnas bibliotecas, algúns de vos, porque estades aquí, fixestes, porque entrastes no plan B, porque xa fixestes algunhas intervencións, cando todavía non tiñades desos recursos do plan B. É importante esa configuración de que o mobiliario, a distribución do mobiliario, o tipo de mobiliario, este o servizo das experiencias que queramos que os nenos e nenas teñan dentro dese espazo físico. E, por tanto, coñecedes perfectamente esa primeira cláusula. Eu recoméndovos que á volta, pa semana que ven, collades de novo as instruccións e á vista do que vos comentaron Paz e Chelo e do que hoxe vos comentou eu, volvades a ler e a suliñar as vosas instruccións. Ben, en todo caso, que saibades que ese mobiliario, ese espazo, ten que estar, digamos, ao servizo de unha serie de actividades, de posibilidades que permitan cubrir a variedade de intereses de lectura e de información do alumnado e da comunidade educativa. Hai unha segunda cláusula que fala de que o equipo directivo deberá tomar as medidas organizativas oportunas que garanto o correcto funcionamento deste servicio educativo. Porque a veces nos esquece que detrás de unhas actividades, por exemplo, son 2 imágenes do IE Sampaio de Tui, que organizou un ciclo de conferencias, en algúns casos as conferencias eran virtuais e outras presenciais. En calquera caso, para que eso se poida dar, efectivamente a biblioteca non é un ente que está alonxado, está integrado ali, pero como metido como unha garrapata no centro. Non, é que a biblioteca ten que estar, por suposto, demandar, reclamar, solicitar, contribuir a unha exquisita colaboración co equipo directivo e co resto do claustro. Entonces, as instruccións lembran que o equipo directivo ten que facilitar de alguma maneira. Como ben decía antes Paz, vos dá argumentos as instruccións para cando eso non pasa, quietos aquí todos, que isto é o que di un director xeral do centro, unhas instruccións que son de obrigado cumplimento. Os centros establecerán unha partida específica, neste sentido tamén se falou antes, en isto avanzamos moito desde que existen estas instruccións e é certo que ao principio algúns equipos directivos poñían o grito no ceo, pero é certo que se foron ampliando os orzamentos ordinarios dos centros para o mantemento da biblioteca escolar. Outra cousa é que, ademais, están os orzamentos extraordinarios que son os que vos chegan a través do Plan B. Nunca, e iso, non sei se, como cheguei tarde, non sei se Pazo comentou antes, nunca deixedes ou permitades, ou polo menos peleade, poñede os pés en riba da mesa, se fai falta, que como ahora estamos no Plan B xa non necesitades orzamento. Cuidado con eso.
O orzamento ordinario ten que permanecer sempre, e ese orzamento ordinario que o centro ten que dispoñer, pois se recomenda que sexa entre un 5 e un 10% dos centros. Bueno, sempre que se poida. No caso que non ninguén vai andar cunha pistola detrás a ver se está no 5 ou quedou no 4,5%, vale? No caso extremo de falta de espazo ou cando as características do centro non o faciliten, pois efectivamente se pode, o normal é que se cree unha biblioteca central con espacios diversificados, que se comentou antes, pero ás veces non é posible. Eu sempre lembro un centro concreto en que foi falando co director do centro onde a mí se me ocurriu da biblioteca distribuída. É que non podemos ter biblioteca, porque, bueno, pues vale, pero que estades facendo? Estamos facendo isto, temos bibliotecas bueno, vale, pues tedes biblioteca distribuída. Agora ben, sempre que está configurada como biblioteca pode estar expandida por todo o centro, pero sempre que está... O importante é a configuración mental que teñamos da biblioteca. O que sí é importante é que non se deben separar os recursos, isto é moi importante, os recursos informativos ou en un determinado soporte dos recursos de ficción ou en outros determinados soporte. O papel aquí, os ordenadores alá. Non, hai que procurar unha integración, hai que procurar que haxa unha circulación que flúa a información e o uso de todos eses recursos. Cuidado con eso, que ás veces hai tendencia. Bueno, a biblioteca inclusiva. Coñecedes, e se non coñecedes, podedes descargar desta aplicación, bueno, está na páxina de bibliotecas, pero tamén o podedes descargar directamente desta presentación cando la faciliten. Pois se publicou no 2018-19, pode ser, un folleto que se elaborou con un equipo de traballo onde había persoas especializadas, incluso familias de alumnado con necesidades educativas específicas e as persoas da asesoría, e sobre a importancia da biblioteca escolar e os aspectos que teríamos que cuidar. En estes momentos non podemos evitalo, pero de pensar en unha biblioteca inclusiva. Pero, ademais, entre nós, entre as compañeras da asesoría, temos observado que desde que empezou o programa de biblioteca inclusiva e desde que empezamos a poñer recursos tamén, pero tamén, sobre todo, a atención nos aspectos que deberían cuidarse, canto máis pensamos en concepto de inclusión na nosa biblioteca, maior innovación aparece. Porque parece que llevamos buscando as voltas a ver como podemos facer isto e resulta que aparecen iniciativas que realmente son innovadoras. Así que eso tamén é importante, non? Seguindo con as instruccións, con esa cláusula 1, fala de que a biblioteca escolar deberá facilitar o tratamento transversal dos contidos, bueno, en un enfoque interdisciplinario na medida do posible, que non sempre, como ben dicían Mónica e Asun, non sempre é necesario facelo todo interdisciplinario, e ás veces non se pode, non temos con que interdisciplinariar. E entonces vamos aos pouquiños, me gustou moito o que acaba de decir Asun, porque é moi realista, vamos pouco a pouco para non esnafrarnos. A biblioteca escolar, conforme os obxectivos da Axenda 2030 da ONU para o desenvolvemento sustentable, debe proporcionar servizos e programas que dean resposta ás necesidades informativas das persoas que integran a comunidade educativa, formando o alumnado, etc. Ben, mirad unha cousa, moitas bibliotecas escolares de Galicia e de outras comunidades autónomas levan tempo traballando polos obxectivos da ONU. Pero non éramos conscientes. Pero se os revisamos, algunhas cousas sí, por exemplo, todo o tema de educación medioambiental, onde Galicia foi sempre pioneira tamén, pois son aspectos que se traballaban tamén desde a biblioteca. Que pasa? Que se sabemos ben, e o que sirve a Axenda 2030 sirve para enfocar en problemas reais. E recordade o que decía antes David Lankes, a biblioteca debe axudar a mellorar a vida da xente. A través deses proxectos ou desas propostas, iniciativas que estén enfocadas cara a algún dos obxectivos da Xenda 2030, podemos axudar a contribuir desde a biblioteca a que empecen a mellorar, para empezar a sensibilizar sobre determinados aspectos, vale? Despois, que as dúas funcións fundamentais é unha ser mediadora de lectura, que despois insistirei, e o tema das
é a mediadora da lectura no centro e a necesidade de todo aquilo que nos estuveron contando agora, tanto a Asun como Mónica, da necesidade de crear pensamento crítico e de desenvolver habilidades e competencias no uso crítico da información. E, por último, a utilización habitual da biblioteca para a lectura como espacio de lectura, información e aprendizaxe e como un centro creativo das aprendizaxes concirne a todo o profesorado e de todas as áreas. É algo que ven nas instruccións, que a veces non todo o mundo lee ni se dá por interpelado. O proxecto Lector de Centro deberá ter unha vinculación estreita coa biblioteca escolar, como ahora veremos, e a biblioteca incorporará as familias na medida do posible. Bueno, coñecedes todos e todas este cartel, que foi o que se publicou como colema Biblioteca Escolar Viveiro de Ciudadanía no curso 2019-2020, aquel curso tan tremendo que tuvestes e que tuvemos todos, e que Óscar Villán, coñecedes as viñetas, que ademais antes na presentación que fixo a asesoría se utilizan moito, están a vosa disposición na página de Bibliotecas Escolares porque Óscar xenerosamente fixo unha adaptación, digamos, separada de cada unha das viñetas e para que todo o profesorado das bibliotecas escolares o pudera utilizar. E no que se reflicten distintas posibilidades dunha biblioteca activa que facilita ese aprendizaxe dos nenos e nenas como cidadáns conscientes e creativos e activos. Ben, a biblioteca escolar pode ser un axente transformador da cultura pedagóxica do centro? Pode, se quere. Non sempre. É dicir, a veces están funcionando bibliotecas e dicimos, están facendo actividade, fan moitas actividades, pero non exercen como axente transformador. Se realmente esta é unha das nosas intencións e debería selo, pois a mellor ten que cumprir algúns requisitos. A min me pediron desde o programa de Cataluña un artigo sobre o tema e eu o que vou a facer o resto da presentación vai un pouco nesta liña. Cales son os 7 puntos, vamos a verlo agora se son 7 ou 8 puntos que me parece a min que hai que coidar se queremos que a biblioteca efectivamente exerza esa función. Serían estes que temos aquí. Vamos a ir moi rápido. O espacio como facilitador de experiencias, do que xa falamos, os espacios de lectura informal, que van aparecendo, os espacios en función tamén da función, da funcionalidade que queramos que teña na biblioteca escolar, este tipo de cousas xa non insistimos. Tamén comentaron, e ademais puxeron este exemplo tamén as compañeiras, debía haber aí algunha conexión interna entre as dúas presentacións, non sei por qué. O CPI, sempre poño esta porque é o mesmo espazo, e fixadevos que uso tan distinto lle están dando os nenos e as nenas, porque se permite o deseño dese espazo, que ven sendo unha cuarta parte da biblioteca do centro, o deseño dese espazo con esa versatilidade tanto do mobiliario como do propio, aí vedes, por exemplo, un dos exemplos que vos poñía antes, non sei se era, as compañeras de Soria era Paz o Chelo, que aí está unha das mesiñas abertas da propia, grada, pero fixadevos que se non tuvesen ese espacio así que se podería poñer totalmente diáfono, sería moi difícil traballar con este material, tería que irse ao patio, que é o que fan algúns noutros casos. E as actividades de lectura guiada ou de lectura compartida coa profesora, o traballo. Espazos inmobiliarios que teñen que estar pensados para facilitar experiencias de aprendizaxe. Que quedan bonitos? Pois sí, vale, só faltaría que gastáramos os cartos para deixar a biblioteca fea, que algún hai, así, pero que o feo ou guapo ten que ver con aquilo de gusto para gusto se visten colores. Vos apoio, que Paz se está rindo, porque sabe que eu, por exemplo, as bibliotecas pintadas de verdes que non as soporto. O verde nas bibliotecas a mí non me va, non me funciona, pero, obviamente, se eu vexo unha biblioteca pintada de verde, ou unha que tiña sillas verdes, xa as cambiaron, que moito lle dixemos aquelo de que aquelas sillas verdes, si, eran así un pouco. En todo caso, con recursos e con un pouco de gusto. Necesitamos un decorador? Non, necesitamos ver moitas fotografías de bibliotecas, eso sí. E moitas das bibliotecas, como por exemplo esta, antes de que Covas Meaño empezase o seu proceso de transformación, houve unha asesora que lle mandou non sei cantos, pero en todo caso varios decenas de fotografías para que viran e enlaces para que viran bibliotecas
digamos, transformadas. Eles tamén, que son moi de andar por aquí e por alá, viron outras bibliotecas e, por tanto, non necesitamos un decorador, pero sí necesitamos ter visiones amplia de experiencias anteriores. Ver bibliotecas públicas que teñan secciones de infantil e juvenil destas modernas, por exemplo, a de Oslo, unha que hai en Oslo que non vos la perdades, que está en internet, unhos espacios fantásticos. Bueno, pois eso nos dá ideas. A mellor non podemos facer todo, pero hai cousas que sí que se foron facendo. Pero, por exemplo, pois, crear ese mobiliario que permite despois aos nenos e nenas facer esas exposicións orais posteriores aos traballos, etc. Isto é un instituto que tamén fixo unha transformación importante. Aquí non ampliaron, non tiraron tabiques, solamente se desfixeron unhas mesas enormes que ocupaban donde agora están todas esas mesas redondas que xa tiñan este instituto, no espacio que agora teñen os sofás vermellos, estaban todas esas mesas e decidese que tiñan aí, pois 4 mesas con uns ordenadores do ano catapún que ocupaban todo ese espacio e estaban preocupadas porque non tiñan espacio e a biblioteca non podía crecer. Como foi a gran transformación? Cambiaron o mobiliario, pero non tiraron con todo, cambiaron unha parte do mobiliario e o outro e parte do equipamento, por exemplo, onde estaban aqueles ordenadores xigantescos, pois agora mesmo hai uns portátiles, etc. Por exemplo, nos institutos, en este momento hai que pensar que moito, sobre todo se son de FP, que moito alumnado trae o seu propio equipo. Por tanto, sí que temos que facilitar algún equipo para aquele alumnado que non o teña, pero o que temos sobre todo é que ter unha boa conexión e un bo cableado da sala, non? Bueno, é un exemplo. Outro instituto daqui da comarca que non está todavía, non tiña moitos recursos, digamos, extra para facer un cambio de mobiliario, está nunha fase de transformación, pero que, digamos, pensar en ese dar maior espacio para a circulación e pensar en distintas posibilidades para ese mobiliario e esos equipamentos, pois cambia totalmente a realidade da biblioteca e o uso da biblioteca, sobre todo, non? Como xa comentábamos antes, recunchos de ciencia, espacios creativos, os makerspace, as sets de grabación audiovisual, os recunchos de xogos, os laboratorios de ciencia, etc., etc., que foron aparecendo aqueles materiais, sobre todo en primaria, que estaban a mellor abandonados dos vellos laboratorios da SB e que agora están con total vixencia e superutilizados nos espacios de ciencia da biblioteca, non? Espazos para a comunicación e para a desconexión, porque hai nenos e nenas, se non todos, que xa necesitan, que é certo que necesitamos ter tecnoloxía, pero tamén necesitamos tanto espazos como momentos para a desconexión, para desconectar das pantallas, que nos están ocupando demasiado tempo, demasiadamente, non? Bueno, pois hai determinado tipo de mobiliario que nos permite, e a súa colocación que nos permite tamén, espacios para os ciclos de lectura e, pensando en biblioteca inclusiva, eses espazos, pois, dependendo tamén do alumnado que teñamos con as distintas características, teremos que adaptalos, tanto o mobiliario como o equipamento, etcétera. Equipamento para o acceso e tratamento da información e produción de información e para esa aprendizaxe colaborativa, que xa comentou antes Paz e non vou a insistir, que ás veces temos que pensar que nos facilita o equipamento, vale? Aquí non me vou a meter xa nas preguntas que antes a diapositiva aquela das preguntas que eu sempre propoño, que o primeiro que temos que facer é pensar nesas cuestiones, pero sí que vou a insistir en que, bueno, esa foto, sempre digo que fixen un día nun centro de Lugo, que cheguei, e estaban as compañeras, o mes de setembro, estaban as compañeras do centro ali facendo expurgación e recolocando e tal e que cual. E a mí me pareceu ideal para lembrar, e lembrarlle a administración, aquí representada por nuestra querida jefa Susana, su directora, que detrás, pero a administración do voso centro, equipo directivo, que detrás da colocación, da adquisición, do todo o traballo técnico, hai moitas horas de traballo, pero non só. As horas do equipo de biblioteca non se van, nin se poden ir soamente nexto, que hai veces, sobre todo persoas que chegan novos a este tema, que pensan que todo é omega, agora o coja, todo é coja e todo é, como di, que catálogo, non?
Nos non catalogamos, catalogan as profesionais, as bibliotecarias da Biblioteca Nacional, da Biblioteca de Galicia, das bibliotecas públicas que están para eso. O que nos facemos é registrar e baixarnos os registros ao noso sistema, a nosa base de datos. Bueno, temos que facer, e iso metámonos na cabeza, unha xestión profesional na medida do posible. Para iso temos que formarnos, e nos formamos, e se non sabemos, preguntamos. Que sexa unha xestión informada. Aquí non vale de as ocorrencias, igual que noutras cousas. Isto está moi complicado. Pero vouche dicir eu como facemos máis simple. Temos visto cada desgracia en bibliotecas escolares por esas ocorrencias de querer simplificar. Por favor, se non sabedes, preguntade, que para iso temos unha boa rede de asesores e asesoras de enlace. Está Paco, está Chelo, está Loli, está María, repartidos por todo o territorio, e están as compañeras e os compañeros e Alberto que anda por aí tomando nota da asesoría. Preguntade, collede o teléfono, facedes un correo e preguntade. Nunca vos quededes coa dúbida. Estades, eso pasou unha vez, verdad? Bueno, pasou unha vez, pasou varias veces. Un centro que estaba perfectamente catalogado pola CDU, todo tal. Chega unha compañera nova ao centro. Isto é moi complicado. Nos en tal sitio tiñamos así. E quitan toda a clasificación da CDU e poñen por coleccións. Eso é un paso para atrás de cantos kilómetros. Cuidado con eso, cuidado con esas cosas. Ante esa dúbida, vos colledes o teléfono e dices, mira, nos pasa isto. Temos unha dúbida aquí no equipo. Que nos orientades? Como nos orientades? E para eso están. Sistemas de clasificación estandarizados, por favor. Está todo inventado. Outra cosa é que están, además, adaptados xa para bibliotecas escolares, pero sempre estandarizados. E non a improvisación. Por moi simplista que nos parece, que lle fai máis fácil a vida aos nenos. Non, temos a responsabilidade de educar as nenas e os nenos no uso das bibliotecas e dos sistemas estandarizados e a facer formación de persoas usuarias, que é tamén outra obriga. Ben, a composición dos fondos, que xa antes comentou Paz, eu agora solamente comentaría que eso aínda, eu non sei cantos centros habrá en Galicia que chegarían a eso, eu creo que non hai ningún. Podría haber algún que este no 40-60 xa, pero máis ou menos nos vamos acercando 50-50, que non está mal. Pero todavía quedan moitos centros e con moitos anos de plan B que todavía cando se lles pregunta no formulario material informativo e material de ficción todavía está máis cerca do 30-70 e dado a volta. Así que, ollo con isto. Non vos preocupedes, isto pasa en todas as comunidades autónomas. En fin, nos gusta máis aquelo da ficción, pero hai que ter moito cuidado. E que as directrices CIFLA de 2015 non marcan porcentaxes, pero sí que falan do equilibrio da colección. E, por tanto, dan vos exemplos. Entonces, ao mellor é bo telas en conta. Unha biblioteca escolar na colección tamén ten que adaptarse para ser inclusiva. Non vamos a insistir agora aquí moito, simplemente textos adaptados según os nenos que teñamos, letra grande, lingua de signos, pictogramas, audiolibros, etc. A medida que vayamos podendo incorporar materiais, algúns aínda que non teñamos, non temos por que ter, podemos ter algún material que sirva para sensibilizar sobre determinadas necesidades, aínda que ao mellor non teñamos nenos, por exemplo, en braille, pero si podemos tener algún material polo menos para sensibilizar os nenos e as nenas e que sabean como é e tal. Os soportes e formatos, a diversidade sempre nos vai axudar. Os xogos e material manipulativo que forman parte da colección tamén nos van a axudar a esa diversidade e o material multisensorial. Como xa coñecedes, estas taboeiros da asesoría que se van, na medida que se pode, pois se van actualizando, son imprescindibles e que saibades que tendes moitos seguidores en outras comunidades autónomas. Pero porque son boas seleccións do que vai habendo. Un punto 4, xa levamos 3, os espacios, o equipamento, a colección, o 4 sería a biblioteca física e a biblioteca virtual. Xa no marco de referencia para as bibliotecas escolares, nas nosas convocatorias do Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares desde o principio, se falaba de que a biblioteca tiña que ser híbrida, unha palabra horrible, pero que fala desa necesidade de contar. Porque a veces temos recursos e temos materiais, pero non os contamos para a colección. Solamente temos en conta os libros. Non, cuidado, todo forma parte da colección, vale? E, bueno, isto como nos vai falar mañán, a gran novidade, que ademais está moi interesante,
que xa leva 2 anos, 3 casi, sendo un proxecto piloto en varios, en 50 centros educativos, e agora xa se abriu a todos os centros Plan B. Bueno, pois esta é, digamos, a biblioteca virtual. Pero non solamente eso. Hai unha das cousas que se está concluindo en moitos estudos que se fan sobre a lectura en digital e a lectura en papel, etc. etc. E é que a maior lectura digital, é dicir, se nós, como usuarios tamén da lectura e da lectura digital, somos conscientes, non sei se a vos pasou algunha vez, pero esa é a conclusión. Canto máis usemos a lectura digital, máis usuarios señamos de lectura digital, maior formación necesitamos. É dicir, a un neno, unha nena ou un adulto que non teña moito, non sei se a un usuario de internet así moi avezado, resultalle costoso moverse no ámbito da lectura digital. Entón, que seamos conscientes como responsables da biblioteca e como membros do equipo da biblioteca que si nos involucramos no tema da lectura digital, involucramos os nenos e as nenas, hai aspectos que vamos a ter que tratar, sí ou sí, que vamos a ter, e aínda que non tiñamos que tratalos, pero fundamentalmente o que se está concluindo que a maior lectura digital, maior necesidade de formación xustamente en todos os todo o que antes falaban AMI e Alfin, vale? Mirade, a carta de Stavanger, a declaración de Stavanger é unha declaración como unha conclusión de un estudio durante 4 anos de cerca de 200 investigadores en materias de lectura, información e educación que foi pagado pola Unión Europea e que en 2018 se reuniron en ese pobo, en Stavanger, e, bueno, tendes a declaración a vosa disposición e hai como dúas, hai varias, digamos, alertas ou observacións que se fan nese estudio e despois eu saquei aquí solamente hai unha serie de recomendacións e eu saquei dúas alertas, digamos, e unha recomendación. Unha delas, a primeira é que a tendencia dos lectores a sobrevalorar a súa capacidade de comprensión é moito maior cando leen en digital que cando leen en papel. E sabédelo os que estedes, sobre todo, adolescentes nas aulas. Buah, en canto collen o dispositivo xa o leron. Xa o entenderon todo e xa saben de todo o que vai. Ainda non abriron o dispositivo, me refiro. Entonces, esa é unha das observacións deste estudio que xa digo que foi feito con cartos públicos e que é bo que o teñamos en conta porque, ademais, participou moita xente e, bueno, pois aí hai un estudio importante. Hai outra alerta, hai varias, eu recomendo vos que leades todo o que son 2 folios e medio. Ademais do estudio sobre como se leía en papel e en digital, pero unha mostra amplísima, ademais había un paraestudio de distintos estudios. Sabes, un metaestudio é aquel que ten en conta as conclusións de outros estudios. E se fixeron un análise de 54 estudos con un total de 170.000 participantes, que me parece a min que é unha mostra bastante importante, que non é cousa para decir así. Bueno, pois concluíron que a comprensión de textos expositivos e informativos é máis elevada cando se lee en papel que cando se lee en digital, especialmente cando un anda apurado de tempo. Por tanto, isto, que son observacións de unha mostra moi importante da poboación europea, vamos a telo en conta un pouquiño. E unha recomendación que nos fan. Debe ensinarse aos estudantes estrategias para o dominio nos contornos digitais, da lectura en profundidade e os procesos superiores relacionados con ela. O que vos decía antes, maior lectura digital, máis formación. Así mesmo é importante que os centros educativos e as súas bibliotecas continúen motivando aos estudantes para ler libros impresos e que se destine un espazo curricular para iso. Creo que o espacio curricular aquí en Galicia chamamos hora de ler. Entre outros, moito tempo, que afortunadamente se lee máis, pero bueno. Ben, pero a biblioteca híbrida non é solamente os libros en papel, os recursos materiais impresos, os xogos, as coleccións de mapas, todo isto, ou os libros que agora nos ofrece o ELBE, non? Sino que tamén están
os nosos espacios, as redes sociais, os recursos digitais que vamos seleccionando, que vamos clasificando, porque senón non ten moito sentido, a web, as redes sociais e outros. En tempos de confinamento e de pandemia se viu que as bibliotecas escolares seguiron traballando, vinculando a comunidade educativa, promovendo a lectura, a escritura, a oralidade, a investigación, o traballo cos medios audiovisuais e ofrecendo recursos digitais para apoiar o alumnado, profesorado e familias. Vímolo, observámolo, a primeira vez que, despois de que nos mandaron para casa, o primeiro que pensamos foi, as persoas do equipo da biblioteca, que o primeiro que vamos facer é ver que están facendo as bibliotecas, orientalas na medida do posible, pero, sobre todo, ir recollendo aquilo que vayan facendo. E de aí xurdiu esa imaxe de bibliotecas escolares de Galicia, Bescolares Abertas, Bescolares Galabertas, ahora mismo se me foi, aí está aquí abaixo, Bescolares Galabertas, non? Co que seguides se sigue utilizando ese hashtag e, bueno, pois que... Bueno, a todo isto, esa imaxe dunha colaboradora coruñesa que nos regalou esa imaxe e bueno, e que a través dela, pois eso. Unha cousa que tamén aprendimos desde a asesoría, aprendimos no sentido que observamos, porque eu, sinceramente, a min me daba moita pena cada vez que un centro, e houve varios, abandonou o seu blog e se pasou ao Instagram ou ao Facebook. Porque unha cousa, cada cousa para o que é. É imprescindible contar cun espacio web, un espacio específico da biblioteca, blog ou web. Pode ser o blog ou pode ser un recuncho na web do centro, que sexa, pero é imprescindible. Aqueles centros que tiñan ese recurso vivo, tiveron máis facilidades para seguir contactando coas familias, cos nenos, a través dese espazo. E tamén para contactar, non solamente para contactar, sino tamén para poñer a disposición deles recursos electrónicos ou recapitular materiais elaborados nas casas e darlles difusión. Bueno, outro punto, o factor humano. O equipo de biblioteca, insistimos, un dos factores de éxito das bibliotecas escolares de Galicia é que desde as convocatorias sempre, e iso di o estudio que facía referencia antes Paz, sempre se falou de responsable de biblioteca e de equipo. O responsable só non fai nada, o equipo só, así, tampouco. O equipo, con unha persoa que teña un perfil determinado, que faga de coordinación. O alumnado voluntario, importantísimo, sempre lembramos, e xa Pazo fixo antes, se non tedes nos vosos centros un grupo de alumnado voluntario con ou non, digamos, participando ou non na convocatoria de bibliotecas escolares solidarias, intentade, canto antes, ir creando un pequeno grupiño de alumnado voluntario, porque é bo para eles e para elas e é bo para o conxunto da comunidade. Facilita non solamente xestión, como poden estar facendo estes de aquí arriba, sino tamén leenlle os compañeros e compañeiras, colaboran, etc. E as familias lectoras, e, entre outros, moitas posibilidades de colaboración das familias. Despois, non sei por que se foi tan pequeniño aquel título, o que é importante, os recursos que falábamos antes, propios, ter un orzamento propio é fundamental para que a biblioteca exista. Por tanto, para que as cousas estén bonitas se necesita un orzamento e para que simplemente vayan funcionando. Pero todo isto non sirve para nada se non o enfocamos a unha actuación vinculada aos contidos curriculares e ás competencias. A biblioteca como mediadora de lectura no centro. Sabedes que foi o lema do ano pasado, Xeografías lectoras na biblioteca escolar, que, bueno, pois aí a información que puxéramos no seu momento prácticamente un resumen da información que puxéramos na página web, que invitaba e lembraba que desde a biblioteca escolar se pode traballar a lectura desde moitos ángulos e desde moitas posibilidades. E a xeografía lectora ten que ver, sobre todo, coa capacidade da lectura para construírmonos por dentro a noso propio mapa e a nosa propia xeografía. Importantísimo que toda esa mediación este integrada, involucrada rigurosamente no proxecto lector de centro. Non nos vamos a estender máis. Esta mesma diapa xa a utilizaron antes,
é a formación e fomento da lectura que sempre se recomendou desde a asesoría de bibliotecas escolares e que sean propostas diversas centradas na socialización da lectura porque é a característica que sabemos nos últimos anos que é unha clave de resultados. Se facedes unha actividade, propoñedes unha iniciativa no centro, pasadelle o algodón, unha iniciativa de promoción da lectura, pasadelle a proba do algodón de si isto fai que cada neno se meta co seu libriño e mire para él e non faga nada máis que ler ese libro, ou ten algunha clave de socialización, porque entonces sí que vai ter mellores resultados, non? E, sobre todo, sempre co enfoque de que queremos conseguir lectores competentes e mellorar sempre tamén a súa formación literaria, digamos, non? E traballar sempre a lectura crítica. Decíamos tamén que máis aladas, decimos e seguimos dicindo, xa sei que cando digo isto non gusta moito, pero que máis aladas, días clave do día D, de que se o libro, que se non sei quanto, que se non sei que, bueno, hai algunhas bibliotecas que só fan días D. Cuidadín con eso. Se poden facer días D, pero todos non podemos, nin os do calendario civil, nin os do calendario anual, digamos, o ciclo anual. Se lle dedicamos todo, que se o Nadal, que se o Antroido, que se o Samaín, que se... non damos feito. Cada biblioteca, nesa identidade que decíades antes que se tiña que buscar, ten que saber que días vai a traballar. E cada ano en función, pois, ao mellor do plan de lectura do centro, do que se queira incentivar. E, ao mellor, un día, unha biblioteca celebra moito todo aquilo que ten que ver cos dereitos humanos e outro ano, pois, celebra máis todo o que ten que ver coa lectura ou todo o que ten que ver co ciclo anual, o que sexa, non? Pero non todos os anos non se pode celebrar todo, así xa vos lo digo, porque senón andaredes como polos sin cabeza. Aquí, dese estudo que comentaba antes, de pegadas dunha viaxe, que ten un aspecto moi interesante que eu vos recomendo que revisedes, que non me canso de dicir que un dos grandes acertos dese estudo, que é que a primeira vez que temos realmente un estudo que nos fala das prácticas culturais de profesorado e alumnado galego, a través da mostra deses centros que participaron nun formulario que, unha mostra de 300 e pico, 385, me parece, rapaces, os centros onde cubriron o formulario rapaces e rapazas e profes, etc. Bueno, ese estudio nos dá moitas pistas, cuidado, para traballar. Pero hoxe non é o momento de traballar deso, simplemente dúas cousas. Este estudio, por exemplo, a coordinadora que redacta este estudio nos dice que frente ás transformacións que se dan simultaneamente en varias dimensións en esta sociedade na que vivimos, se dan transformacións nos soportes e formatos de lectura, na propia noción dos lectores, de quen é lector e quen non é, as coleccións e os espazos de lectura tamén se van modificando e se van actualizando e a propia perdurabilidade e estabilidade da propia figura da biblioteca, pois resulta que propoñen o traballo pedagóxico das bibliotecas escolares como lugar de encontro e cruzamento entre a cultura letrada impresa e os novos soportes e modos de ler. Esa lectura multimodal que neste momento ou non estamos ou estamos, é dicir, hai que ser. E despois, tamén se me moveu eso aí, se proponse como, digamos, finalidade neste estudo para as bibliotecas escolares, formar lectores xa non implica soamente poñelos en contacto cos libros, cun corpo de obras previamente definido como o corpus, o canon, non? Como as que sirven de referencia na cultura común. Xa non, formar lectores xa non chega con eso, sino que hai que dotalos de criterios e capacidades para ser quen de seleccionar nun océano de producións culturais no que todos, máis ou menos, andamos medio afogados. E se non, se alguén que non afogou, que nos diga como. Ou se é cerrando as pantallas, as redes sociais, etc., etc. Pero, nestes momentos, con formas de comunicación e de acceso á información que temos, pois, saltaron polas aires certas cousas. Entre eles, por exemplo, o concepto de autoridade e de selección cultural. E, por tanto, temos que dotar os nenos e as nenas, desde ben pequeniños, de criterios para facer as súas propias seleccións. Bueno, o estudio está a vosa disposición
a parte da página web da asesoría, na propia librería da Xunta, tanto en galego como en castelán, recomendado, está sendo moi valorado fora de Galicia, eu diría que incluso menos que aquí, máis que aquí. Ben, os clubs de lecturas compartidas, as familias lectoras, bueno, pues clubs de lectura en distintas situaciones, aí vedes, bueno, estes, por exemplo, pois o Biblio Basella, conta como o seu primeiro faladoiro, que lle chamou o seu club de lectura, e o conta na súa rede social, no seu Twitter, bueno, pois está ben, e Punta Candieira, pois tamén se reúnen nas súas bibliotecas, os espacios apropiados para isto. Como sabedes, os clubs de lectura que se levan desde promocionándose desde aquela campaña de Hora de Ler do ano 2006, pero fundamentalmente xa con recursos para os centros desde o ano 2007-2008. Nese tempo, nos tivemos ocasión de ver como se iban desenvolvendo nos nenos e nenas que pasaban polos clubs de lectura, como mínimo un par de anos, pois habilidades para o diálogo, o respeto polas outras persoas, a defensa razoada da opinión propia, o respeto polas quendas de palabra, a capacidade de escoita, os principios democráticos básicos. É dicir, son escolas de cidadanía, que, por certo, é un dos conclusións do autor do estudo que se fixo. Que se pode facer na biblioteca escolar? A biblioteca escolar é unha cuestión de verbos e de sustantivos tamén. Se pode escoitar, falar, ler, escribir, contar, pensar, mirar, etc. Se pode vivir con todo o que iso significa. Que ás veces hai compañeiras e compañeiros que non saben que poden facer nada de biblioteca. En primaria, sobre todo, está moi extendido, afortunadamente, esa hora para a biblioteca, no calendario semanal dos grupos, e sabemos, porque nos lo comentan ás veces equipos de biblioteca, e dicen que hai compañeros que dicen que non saben que facer. Bueno, cuidadín, pois pásalle unha chuleta, non? Se poden facer moitas cousas, todas elas vinculadas a esa necesidade de crear lectores críticos e usuarios de información. Básicamente, bueno, pois aí tedes unha recopilación que tiña dunha diapa antigua e que dixen, bueno, pois para como vos vai quedar a presentación que pasaría aos compañeros para subir á rede B, pois xa o tendes. Ben, estes se poden facer moitas cousas e se poden tamén facer moitas propostas, o book trailer, por exemplo, como fan no Biblio Basella, unha proposta de creación de book trailer para que os rapaces fagan book trailers sobre distintos materiais e que, bueno, pois é un concurso ou a cita a cegas cun libro que están facendo moitas bibliotecas que son moi interesantes. Hora de ler, que xa sabedes que ese tempo dedicado á lectura en horario lectivo e que xa falou antes Paz, as maletas viaxeiras, as mochilas viaxeiras e outras, aproveitar ao máximo estas posibilidades, os recitais, as exposicións, os encontros con creadoras, con referentes, persoas expertas, divulgadoras, etc. Ás veces en formato, afortunadamente, por exemplo, porque había equipamentos, durante estes anos, houve moito tempo, estes 2 últimos anos, moita entrevista, moito encontro con autor ou tal, digamos, en formato virtual. Agora xa empezan, outro día ainda Ledicia Costas decía que xa empezaban os encontros presenciais e que xa era outra cousa, decía ela. Bueno, todo o que en ámbito bibliotecario se considera extensión cultural. A ver, casi, vou terminando. Todos esos, todo o que vedes na cita, pero tamén a mí me parece que é moi importante que a biblioteca se construa como plataforma de difusión dos traballos, dos rapaces, das habilidades do alumnado e de outros membros da comunidade educativa. E non me estendo máis. Como, por exemplo, vos comentaba antes dos recreos creativos, os recreos en institutos están dándose, está estendéndose de forma moi interesante, con unha programación semanal. Este é o caso da Biblioteca Ollos Grandes de Lugo, que está facendo un traballo xenial en este sentido. Ao mellor en outros ámbitos, polo contexto, non poden traballar moito, non poden pensar en facer un proxecto interdisciplinar porque non lle siguen, pero sin embargo, isto está tendo moito éxito, está poñendo rapaces e as rapazas do instituto en contacto con xente nova ou non tan nova da localidade ou da comarca que está facendo música, que está facendo teatro, que está facendo audiovisuais, que está facendo un montón de cousas e lles dá unha plataforma para que os rapaces e rapazas no momento do recreo os coñezan. E iso está creando un humus cultural moi interesante, non?
Os recreos activos, onde hai retos científicos ou de outro tipo, onde están os xogos de mesa, que neste momento é un momento importante para traballar con eles. Vamos a ter aquí algo de xogo de rol en esta xornada. Bueno, pois a calceta e outros labores están aparecendo tamén neses recreos creativos moi interesantes. A actitude para ser unha biblioteca inclusiva en todo este tipo de actividade, normalizadora, sensibilizadora, visibilizadora, etc. Bueno, pois é algo, é tamén outro proba de algodón polo que temos que pasar as nosas propostas e actividades. Desde o meu punto de vista, trátase, pois, de formar lectores e lectoras que sexan quen de mirar e sorprenderse, que non vayan con os ollos pechos polo mundo, ou que desprecien todo o que miran, ou que nada lles sirva. Eses rapaces algo fixemos entre a familia e nós nos centros para que vayan así polo mundo. Bueno, xa sei perfectamente que non somos nós os únicos responsables. A sociedade ten moita culpa e as familias tamén ten a súa parte de responsabilidade. Pero, pola nosa parte, que non quede. Formar lectores e lectoras que se xan quen de mirar e sorprenderse, de buscar significados ali por onde vayan, de lean o que lean ou miren o que miren, autónomos na súa busca de lecturas e de recursos culturais e artísticos, curiosos frente ao mundo e ser respetuosos cos outros e coas súas creacións. Este último apartado, este último punto, alfabetización informacional e mediática, non vou entrar porque foi extensamente traballado antes e, sobre todo, porque non me dá tempo. Cal é o papel da biblioteca? Bueno, pois tamén se dixo, non? Dispoñer dos recursos, orientar, deseñar xunto co resto do equipo docente, apoiar, ainda que só sea pero apoiar a ese profesorado que ten intención por traballar en esa línea, etc. Formación de usuarios. En Boiro, neste centro, están facendo unas actividades así moi curiosas. Na súa página web os podedes encontrar, o IES Espiñeira de Boiro. Teñen a súa biblioteca, dedican ya a Safo, a biblioteca Safo, e teñen un pequeno vídeo feito polos rapaces, polos voluntarios, sobre formación de usuarios, moi gracioso. A coordinación de proxectos interdisciplinarios, o apoio a traballos, etc. Os novos currículos, a ver que nos traen. Eu estuve mirando os novos currículos, todo o tema de Alfin e AMI está nos currículos, polo menos o de primaria. Vamos a ver o currículum que sale da nosa comunidade autónoma que finalmente o que desenvolve, pero hai que atender. Hai que aproveitar as materias de libre configuración. Antes Asun falaba de ITI, investigación e tratamento da información. Mónica hablaba de que en cuarto tamén daban, porque teñen asignatura de libre configuración, que no seu momento a Consellería, digamos, puxo a disposición dos centros e nós vemos a diferencia dun centro onde hai unha asignatura de libre configuración a un centro onde non hai. E non digo máis. Non digo máis. Se nota a diferencia. É o que hai. Os concursos de traballo por proxectos, botade un vistazo cando queirades traballar nestas cousas, sobre todo as últimas fornadas, os materiais da radio, que co tempo iredes poñendo en marcha, nese biblioteca como laboratorio creativo das aprendizaxes é un fundamental, sobre todo para a educación e a información. Tamén un set de televisión, cando teñades os medios, cando teñades os... Pero, bueno, ir pensando que en algún momento poderíades, pois, un equipo básico de grabación máis edición de vídeo permite apoiar a creación de produtos audiovisuais vinculados aos proxectos que se leven a cabo no centro. E agora, 3 diapositivas. Unha, compre insistir en que a biblioteca é un instrumento do centro. Os que estades aquí sodes representantes do centro, non sodes responsables, sodes responsables do equipo de biblioteca, coordinadores, etc. Non sodes responsables de todo o que pasa na biblioteca do vosso centro, porque aí, como vos ben sabedes, interveñen moitas cousas. Pero sí é certo que tedes que ter claro cal é a vosa función. É un instrumento do centro para a mellora e o enriquecimento da súa cultura pedagóxica. E se non, con todo o que se leva contado aquí pola mañá, non o tendes claro, pois, bueno, pouco a pouco, mañán a última hora, seguro que vades a ter máis claro. Non é responsabilidade única do equipo de biblioteca. Cuidado, non asumades todas as responsabilidades que vos toquen de facer a xestión e as funcións, pero cando teñades moitos atrancos, pensade en que detrás está o equipo directivo. E debe estar, ademais.
porque a biblioteca tampouco é vosa. Tampouco a biblioteca é privativa de ninguén. Non é a miña biblioteca, a nosa biblioteca, non. É a biblioteca do centro. E iso témolo que ter tamén moi claro, porque tamén coñecemos algúns experiencias que están truncadas por excesivo personalismo. Entón, tede moito cuidadiño aí, equilibrade, andade xogando no equilibrio. O contrario, a biblioteca debe ser un territorio de encontro e de alimento, de fonte de alimentación para toda a comunidade educativa. Que son indispensables? Pois cousiñas que fomos dicindo un pouco entre as 4 persoas que neste momento fomos falando. A formación individual e colectiva, que vos falaba antes Paz, pero tamén a lectura profesional. Se nos botamos algo de falta moitas veces detrás de memorias que aí vaya por Dios, ele falta de lectura profesional. Hai que ler un pouquiño máis destas cousiñas. Avaliación do que se fai, da situación na que estamos, das dinámicas creadas, dos resultados obtivos. Avaliación. Planificación. Xa vos lo dicía antes Paz, despois da avaliación, ven a planificación. A curto e a medio prazo. Hai cosas que mañá non vades a poder facer, nin a semana que ven, nin a mellor o curso que ven. Pero ide pensando un pouco a medio prazo, porque é a única maneira. Non me dá tempo para cantarvos a canción aquela de Silvio Rodríguez. Reflexión. A biblioteca non pode ser territorio das ocorrencias, máis ou menos xa o dixen antes. Pero en todos os aspectos, non solamente no tema da clasificación. Sobre todo nas actividades, tede cuidado, está todo inventado. En promoción da lectura está todo inventado. Non pensedes nada, ningún dos que estamos aquí inventamos nada en fomento da lectura. Aquelas persoas que o fan ben son porque adaptan cousas que xa levan máis dun século funcionando e a adaptan ao seu contexto. Colaboración con os distintos sectores da comunidade educativa. Isto sí que é moi importante. E, despois, a construción de redes, de microredes, que falaba antes Chelo, para empezar dentro do centro. Porque a mí me fai moita gracia cando alguén quere crear unha rede e tal, e dentro do seu centro está soa. Vamos a crear primeiro algo dentro do centro, da maneira que poidamos. Para iso temos que investigar tamén. E crear. E despois cos compañeros. A veces non se pode, a veces está realmente solo. Bueno, pois entonces vamos a buscar fora. Pero, sobre todo, ofrecer e buscar alianzas. Cando a biblioteca se configura así nun centro creativo das aprendizaxes, sobre todo para os dos institutos, que estedes aquí, de centros, de outros centros, con rapaces de secundaria e maiores, pensade en esta cuestión, que é algo que nós temos moi observado. Cando se configura así, conecta moito máis ca rapazada que está ahora mesmo formándose no sistema educativo. E, por tanto, é máis doado que cheguen a eles as nosas mensaxes, é máis doado leválos desde as súas prácticas culturais a eso académico que queremos que cheguen, que non sempre é fácil. A biblioteca é unha gran aliada do sistema educativo sempre que pense e mire para os rapaces e rapazas que ten diante, e xa desde pequeniños. Bueno, encontrei outro día no Ministerio que leva estas cuestiones da 2030, esta iconografía dos Obxectivos 2030 que está curioso, non? E polo deixei aí, xa sabedes, que varios dos Obxectivos 2030 nos interpelan. Hai dous básicos que, dous, hai máis, pero, por exemplo, todo o que fala de educación, pois casi todos, como vedes aí, as posibilidades teñen que ver con nós, e o Obxectivo de paz, xusticia e institucións sólidas, pois tamén ten que ver con nós. Vos recomendo coñecer e botar un vistazo a todo o material que o Consejo de Coordinación Bibliotecaria a nivel estatal, no que participan, por exemplo, unha persoa da Asesoría de Bibliotecas Escolares, María, estuvo colaborando nun grupo de traballo para, preparar material e tamén recoller boas prácticas da presencia dos Obxectivos 2030 nas bibliotecas, en toda a tipoloxía de bibliotecas, e elaborar un material que a mí me parece moi interesante, que velo con tranquilidade e que nos pode axudar a enfocar ese traballo, vale? Vos deixo aí o enlace. Nun dos materiais que prepararon, nun folleto, pois aparece, por exemplo, recollida unha boa práctica dun centro galego, que foi ademais selo bibliotecario, o centro Oís Castro Alobre, de Galicia, pois con un tema de rescatando culturas. Ben,
algúns exemplos de centros, os tedes, como ben dixo Paz antes, nos centros LIA.2 están os vídeos e entonces están todos na página web. Eu aí xa vos puxen algúns enlaces, un de primario e outro de secundaria, pero todos serían cada un na súa circunstancia e na súa identidade, son interesantes de ver e tendes o enlace directo na presentación a eles, pero aparte ustedes na página. E xa remato. A biblioteca que se integra no Plan B vai a percorrer acompañada, se quere, hai algúns que non queren, ala eles, porque poden caer, se lle pode ir o enganche e caer de cu. E algún temos visto que caeu de cu, por non querer ese asesoramento e ese acompañamento, que non obriga, pero orienta, para iso estamos, para iso me pagaban, agora xa non me pagan por eso, pero para iso pagan as compañeros e compañeras da asesoría a final de mes, para que vos axuden, para que vos orienten, etc. etc. A subdirectora tamén, unha parte. Vais percorrer acompañada un camiño de transformación, é certo, desde o punto no que estades, por moi ben que estedes, desde o punto no que estades, mañán cando saigades de aquí, vades a levar, todo o mundo di, un fervedoiro na cabeza. Entón, vades a querer facer algunha cousa máis, o diferente, por lo menos. E en ese período, en ese proceso, que é importante, desde o meu punto de vista? A reflexión. É dicir, non é que teñamos que poñernos así, pero sí de vez en cando, ao mellor ao redor dun café, ao mellor dunhos bombóns, ao mellor paseando pola praia cos compañeiros do equipo, pero sí que temos que pensar sobre o que estamos facendo, sobre o que queremos facer, a avaliación, a planificación, a formación permanente, a rigurosidade, que non nos valga calquera cousa, por favor. E que somos profesionais, que non somos neniños e neniñas, que o que lle pasamos, que o que non lle pasamos aos nenos e as nenas na nosa área, a ver, que nós non nos deixemos por aí, non? As alianzas, a necesidade de alianzas moi diversas e consciente que a mellor non ten nada que ver con educación, pero que está no noso contexto e nos pode axudar e pode contribuir ao traballo co noso alumnado, pois con outras bibliotecas, con outros axentes culturais e educativos do medio máis próximo, son esenciais para poder cubrir as necesidades do alumnado, profesorado e familia nos ámbitos que lle son propios á biblioteca. E, bueno, e así índonos agarrando o que fixeron outros, índonos agarrando aquilo que nos foron deixando para que vayamos poñendo a nosa corda. Nada, a páxina xa a coñecedes e se nos seguides ao Twitter e ao Instagram e tal da asesoría, pois seguidio, pero xa. E grazas, este é un guiño para as miñas compañeiras da asesoría de bibliotecas escolares que non vos vamos a explicar, pero que permitideme e perdonademe por elo, é un guiño para elas con un bico para todas. Muchas gracias, Cristina, por todo lo que nos has contado.